E como saben vostedes, o 8 de marzo é o Día da Muller Traballadora, unha data que hoxe tiña no Concello estadense unha reflexión en voz alta. En principio, o avance das actividades céntranse na estrada, basicamente, en un taller de planchado, con esa anécdota que xa decíamos ao principio, de que o propio alcalde será un dos profesores do planchado, e, por outro lado, tamén, por precisamente o que son as datas que se están manexando en canto ás festividades, pois hai unha pequena variación en canto ao que son a propia celebración aquí na estrada. Pero, mellor vexan vostedes o que daba de sí esa rolda de prensa esta mañá. Memorativos con respecto a este día. Como este día cae en luns, trasladámolos ao sábado 13 e ao sábado 27. Non obstante, este xoves temos a 1 da tarde unha primeira reunión da Mesa Local contra a Violencia Doméstica, constituída recentemente. Nesta mesa participa a Policía Local, corta que matas que evitar coordinar actitudes con respecto á violencia de xénero e saber como está nestes momentos no noso Concello. O día 13 temos un obradoiro de corresponsabilidade que se vai a celebrar no Teatro Principal desde as 11 da mañán a 1 da tarde. A entrada é libre, está dirixida a todos os homes e vais a facer un curso de planchado. Un curso de planchado onde o noso alcalde nos dará unhas clases. Como ben sabedes, o pai do noso alcalde era sastre e por motivos de profesión de seu pai tuvo que aprender a planchar desde moi xoven. Con este obradoiro o que pretendemos é demostrar que non hai ningunha actividade específica para unha muller, que senón que entre homes e mulleres todos podemos facer o mesmo. E por último, o día 27, cando temos un concierto de rap e de rock que terá lugar na Praza do Mercado. Estarán unha rapeira viguesa chamada Aiz e un grupo de rock chamado As Culebras que veñen desde Pamplona. Aiz é unha rapaza viguesa de 20 anos que leva rapeando desde os 13 anos. Pese a súa xuventude, colecciona diversos galardóns que permiten considerala unha das estrelas españolas neste estilo. E polo outro lado, o grupo As Culebras son un grupo de rock íntegramente femenino, formado por 4 rapazas navarras. Levan editados xa 2 LPs e son posiblemente unha das bandas españolas de rock independente con máis proxección. E, bueno, resumindo, en conclusión, o que queremos decir con todo isto é de que non existe nada específico nin para mulleres nin para homes, que todos podemos facer as mesmas actividades e simplemente cuestión de querer facer.